A xestión dos fondos FEDER puido xerar disfuncións entre o enfoque estatal das prioridades e as necesidades reais que ten a nosa comunidade. Así se recolle no libro As fugas de recursos, mito ou realidade colonialista en Galicia. Nel, o profesor da Universidade de Santiago, Diego Sande, afonda nas luces e sombras da execución dos fondos europeos para a innovación que recibiu Galicia tras a crise financiera. Partindo de que nesta cuestión complexa nada é branco nin negro, Diego Sande conclúe que o feito de que algunhas competencias en innovación sexan estatais e outras autonómicas condicionou a xestión dos fondos. Por exemplo, a decisión de concentrar os recursos en proxectos de grande envergadura tivo pros e contras, pero un dos inconvenientes foi que deixou fora as pequenas e medianas empresas que constitúen o grosso do noso tecido productivo e que non tiñan nin a capacidade nin o persoal necesarios. Por iso, compañías que operaban aquí pero que non eran galegas foron grande beneficiadas. A optar por ese modelo de proxectos entraron no financiamento empresas tamén de dimensión máis grande, ¿no? Isto o que produciu foi que non só eses recursos non fosen directamente ás pequenas e medianas empresas, sino que fosen a parar a empresas cuxa sede central non estaba na comunidade autónoma. Se isto pode considerarse ou non colonialismo é o debate que estimula o libro. O autor non se posiciona de xeito explícito, pero sí fai algunhas recomendacións de cara á xestión, por exemplo, dos fondos Next Generation. Probablemente adecuar a dimensión dos proxectos subvencionados a dimensión tamén do tecido empresarial e dos axentes que forman parte da comunidade autónoma. Isto foi, por exemplo, o que fixo Portugal, reflexiona este experto na xestión dos fondos europeos. As fugas de recursos, mito ou realidade colonialista en Galicia contribúe así á análise dun dos eixos centrais da axenda económica contemporánea.